Gracias ás promotoras e os promotores destes festivais de cinema na provincia de Pontevedra. Son moi consciente das dificultades, do inmenso traballo, do sacrificio, do estrés, de todo o que significa montar algo que pretende movilizar a sociedade. A carón de que? Da cultura. Nos somos diversos, traballamos en rede, tentamos desenvolver proxectos que teñan incidencia local, incidencia provincial, sen rexeitar o interés pola internacionalización, porque, como sempre sinala a presidenta, Pontevedra ten capacidade para destacar. E creo que nós, traballando xuntos, o podemos facer. Nós creamos industria e tamén seramos riqueza en outras industrias como o turismo, sector servicios. Esperamos que cando acabe o pesadelo da COVID sigamos serando riqueza. Bueno, como dixo Suso, da internacionalización, temos que seguir traballando en isto e presentando máis a provincia. O conxunto da sociedade pode formar parte, participar activamente. E, polo tanto, eu vos teño que dar as gracias, moitas gracias, a Festival de Cannes, Festival Primavera do Cine, a FICBUEU, a Playdoc, a Galicia African Film Fest, a Again, a Curtas Festival do Imaginario e a Novos Cinemas. Temos a obriga de facer que a provincia de Pontevedra sexa unha referencia cultural.